Tal e como vos prometí, unha actualización sobre o arresto da ex primera ministra escocesa Nicola Sturgeon, ex líder do Partido Nacional Escocés, Scottish National Party, que esta mañán foi arrestada e foi posta en libertade posteriormente sin cargos a seis da tarde. Nicola Sturgeon foi arrestada precisamente seguindo unha investigación que é a investigación Branchford, que leva aberta dende hai máis de dous anos, foi detida en calidade de sospeitosa. Foi interrogada pola policía e agora a investigación continua aberta. Nicola Sturgeon publicou no seu Twitter un comunicado dicindo que esta situación era de todo estresante, realmente chocante, que lle iba a costar como cousa de dous días dixerir ben que o que está acontecendo, dabas gracias a todas, por las, todas as mostras de agarimo e eh, de apoio, especialmente os seus familiares e eh, amigos, e tamén anunciaba que seguiría eh, representando os seus votantes no Parlamento Escocés di que é inocente de todos os cargos e que a presunción de inocencia debe prevalecer. Eh, o máis eh, irónico de toda esta situación, eh, realmente chocante, o primeiro ministro eh, escocés, Humza Yousaf, era entrevistado esta mañán na BBC e de, preguntaban pola situación de Nicolás Torjón. Ele decía que estaba en un bo lugar, eh, realmente chocante que xusto nese momento estaba sendo interrogada pola policía escocesa. Sin dúbida esta situación eh, non fai máis que deteriorar a posición política do Scottish National Party. Alguns ven eh, conspiración contra o Scottish National Party dirixida dende Londres, pero a verdade é que ás veces non se pode eh, culpar de erros propios a enemigos alleos e iso é o que lle recordan moitos votantes pro-independentistas aos dirixentes do Scottish National Party que continúan sen rodas e sen e frenos boca abaixo eh, dirixindo unhas políticas que nada teñen que ver coa co época dourada do Scottish National Party. Seguirei vos informando deste culebrón, porque é realmente un culebrón dende a miña apasionado mundo de Pilar Aymara.